Emoción e nervios entre os máis pequenos e pequenas dos fogares pola chegada dos Reis Magos. As súas maxestades estiveron ao longo do día visitando os diferentes concellos da contorna. E nos municipios que non puideron visitar, contactaron cos máis pequenos a través de videochamadas. En Vilanova, montados no chiquitrén, percorreron as rúas do municipio para agasallar porta por porta a cada neno e nena da vila. Para todos os nenos, esperemos que non nos quede ningún atrás. E senón, a última hora ali no pabellón, teremos uns pajes para repartir aqueles poucos rapaces que nos podan quedar atrás hoxe, porque temos moita agenda apretada, moi apretada. Vimos con moita rapidez, así que tendes que perdonar. Os nenos e nenas apenas puideron racionar ao ver os Reis Magos, pero quedaron moi contentos co seu agasallo. Un abecedario. Un abecedario, pero es un puzzle, ¿no? Sí. Un dominó. Un juego de poner una palabra y decir que empieza por L y que tienen que adivinar la palabra. Os máis pequenos desbordan de ilusión agardando a que esta noite os Reis Magos deixen nas súas casas os seus agasallos. Unha alegría que contaxia a todas as familias. Bien, con emoción. Los niños ya sabemos que todo para ellos es magia. Entonces nosotros debemos de contagiarnos de la magia de los niños y disfrutar de este día también y olvidarnos un poquito de todo lo que está pasando. Con sentidiño, pero olvidarnos un poquito. Aproveitando a visita dos Reis Magos, os nenos e nenas pediron os seus desexos. Videojuegos. E algo máis? Ropa. Videojuegos y ropa. E non só pediron aos reis xoguetes e roupa. Os máis pequenos tamén aproveitaron o seu momento para pedir un desexo que axude a todo o mundo. Que non hubiese enfermedades en el mundo. Os Reis Magos volverán esta noite para deixar os agasallos en todos os fogares. Un día de alegría e ilusión para que gocen especialmente os máis pequenos.